Hola, buenas noches. Muchas gracias por venir a la sala Apóstrofe. Os damos la bienvenida en nombre de Colin, en nombre de Sara, perdón, y en el mío propio. Parece mentira que ya llevemos tanto tiempo, parece que fue ayer y llevamos ya dos exposiciones y esta ya es la tercera. Pasó el tiempo volando. La de Pepe os la va a presentar mi querida Rosa, que os va a contar un poquito la historia de Pepe. Sí. Vale, gracias por venir. El micro así como que siempre empezamos a cantar, ¿no? Bueno, yo a Pepe le conozco de hace algunos años, nos conocemos de su paso por la Escuela de Artes y Oficios. Él tuvo la idea, a mí me pareció muy buena, de apuntarse al taller de escultura y ahí nos conocimos. Y como alumno Pepe es de estos alumnos que te encantaría tener 20, porque son alumnos que aportan y que te enriquecen y que de alguna manera existe una comunicación y un diálogo, ¿no? Y todo fluye. Eso no será siempre, sobre todo lo sabemos los que nos dedicamos a la docencia, ¿no? Y bueno, su obra, sobre todo la obra escultórica, es una obra que yo considero que es muy fresca, es una obra que tiene raíces de escultores que tanto a él como a mí nos gustan mucho, como son Wackenhöhl o nuestro amigo Álvaro da Vega. Y bueno, es una obra que a mí me parece muy interesante. Hace un año más o menos, pues él, que ya acabó hace varios años, se pasa con frecuencia a veces por la escuela, ¿no? Y me comenta lo que va haciendo, las cosas que hace nuevas, ¿no? Y hace como un año pasó un día por la escuela y me enseñó lo que estaba trabajando, estas imágenes, ¿no? Este trabajo sobre la memoria, y me pareció precioso, ¿no? Esa idea de fragmentar la memoria, esa idea de realmente es como es nuestra memoria, ¿no? Esos recuerdos que son fragmentos de una realidad vivida, ¿no? Me parece muy bonito, me parece que está trabajado de una manera diferente, con el collage, con el fragmentar la imagen, con el hacer de la imagen otra lectura, ¿no? Y así le dije, no, ánimo porque tienes una idea estupenda, trabájala, y bueno, y la trabajó estupendamente, todo hay que verlo, ¿no? Bueno, yo encontré un texto que os voy a leer, que hace referencia a la memoria, que me gustó mucho y que creo que encaja bien, así como remate antes de que él os cuente, os hable de su obra, ¿no? Este texto es una parte de una película que se llama Hiroshima Mon Amour, de 1959, y nos habla de la memoria de esta manera. Yo, como tú, he intentado con todas mis fuerzas combatir el olvido. Como tú, he olvidado. Como tú, he querido tener una memoria inconsolable, una memoria de sombras y de piedras, con todas mis fuerzas, contra el horror de no comprender del todo el porqué del recordar. Como tú, he olvidado. ¿Por qué negar la evidente necesidad de la memoria? Muchas gracias y ahora... Bueno, ahora sí que me toca a mí falar un pouco da obra. Teño así dúas sensacións neste momento de raro e de nervioso. Digo raro porque é como si acabara de levantarme da cama, cincuentón ganeado, e noite de Reis ir a ver os 17 ou 15 regalos que teño aquí. E de repente, pois, me atopo no salón con toda a xente así mirando, entón, esa é unha sensación rara. Sensación nerviosa porque é a primeira exposición que fago a nivel individual. Entón, normalmente, pois, fago colaboracións, participo en colectivas ou no colectivo Azul de Escultura, pero así sola, todos os metros cadrados para min, pois nunca o fixen, non? Cando chamaba a xente para a exposición, claro, me preguntaban se era escultura, pintura, non é nin escultura nin pintura. O que quise plasmar aí son relatos gráficos, a modo de bandas deseñadas, donde, digamos, os recordos de cada un pois se foran aí de alguna forma plasmando, non? Bueno, hai un artista que, aproveitando a ocasión, non me lembro do nome, dicía que construía as súas esculturas a partir da enerxía que deixaban as cousas que había naquel lugar e que ahora xa non estaban. Pois eu un pouco tamén fago o mesmo. Digamos, a partir das fotos intentei rescatar ou roubar, digamos, esa enerxía que hai ao redor delas. Entón, pois, aí saíu ese resultado. Funcionou. O sea que me contaron moitas cousas. Aí están nesas fotografías, dese collage, neses relatos así tipo banda deseñada, están pois todas as historias que pude rescatar. Amores, os paseos, a amistade. Un pouco sentime como os fotógrafos, os chamanes esta da fotografía que había na Rúa do Príncipe, que cando te ibas paseando, de repente te parabas e te sacaban esa instantánea e te roubaban todo o que tiñas en ese momento, non? Pois iso é o que quise un pouco representar. E despois hai outro tema que sería a parte da memoria. Entón a memoria, pois a veces podemos xogar con ela ou ela xoga con nós. Cando a memoria falla, pois evidentemente quedan eses espacios en branco ou esas líneas finas que, bueno, que para alguén supón moitísimo e para outros o mellor non supón nada, non? Esas líneas finas siguen sendo esos recordos que, bueno, que non se aprecian, pero que teñen moita validez, pois, para as persoas, para todos nós. E despois as líneas de color é unha especie de, bueno, pois se non hai memoria, pero tamén hai esperanza de poder encontrar nesas cores. Esta non é unha exposición de álbum fotográfico persoal, é unha exposición para que todo o mundo permaneza diante do cadro e poda participar. De feito, pois todas están coa cara tapada. Me decía antes unha traballadora aquí do centro comercial, dice, que pena que non se miren as caras. Dice, non, é que se miras as caras xa vas a mirar a persoa en concreto. Entón, cada un imagine que mire os personaxes e que recorde o que ela queira, non? E de aí, pois, ven pois, esas caras, digamos, tapadas, porque tamén a memoria nos fai unha volta dos recordos pixelados, caras deformadas, o sea, nós temos a sensación de recordar pequenos detalles que a veces están totalmente desordenados. Ese é un pouco, pois, a historia desta exposición, que cada un se poda sentir partícipe dela. É unha exposición aberta. Eu quixen, digamos, un comezo do traballo e despois cada un pois, que vaia completando co que vaia recordando as sensacións que vaia producindo. Eso así, grosso modo. É certo que estas obras estiveron almacenadas ou estaban colocadas encima dun armario e, bueno, pois por a xente que me provocaba cariñosamente que expuxese, pois din ese salto do armario. Non é que estuvera dentro, porque dentro teño os pinceles e todas as historias, roupa tamén, claro. O que fixe, pois, foi dar ese salto ao vacío. Afortunadamente, apetece, Apóstrofe, Colin, Sara e Ucha, pois, incluso con Sara, me deixaron caer aquí neste espazo. Hai xente que me empurrou dende arriba dentro do armario e outra xente pois, me esperou abaixo gozosa de que pudera expoñerme. Entón, agradecerles a eles, tamén a Javi, que foi, digamos, o diseñador tamén, e o que me botou unha man á hora de diseñar o cartel, e despois tamén agradecer, pois, bueno, a todos os que sempre estiveron interesados na miña obra. Porque, digamos, son fans algúns acérrimos, e, bueno, pois eu tampouco daba curso a esa exposición. E despois tamén, bueno, pois a Isabel, a Pablo e a Ana, que son os que me deixan o tempo na cociña para poder traballar, que é o meu estudio. Tamén son os que me deixan, pois bueno, crear libremente. Sin eles non sae a exposición, porque eles son, digamos, os que dan o ok para que despois outra xente o poda mirar. Entón, sin ese primeiro criterio, pois, como di a abuela Mucha, nin exposición nin carallos campantes. Pois, aí está un pouco dificultade do traballo. Non teño así nada máis. Vale, non admito preguntas como Rajoy. Bueno, damos por inaugurada esta exposición. Nos va a dar unos pinchitos y unos mimitos el amigo Pepe. Quiero recordaros antes que hay una página en Facebook que se llama Apóstrofe Sala de Arte, en donde si le dais me gusta vais a ver todo esto que hay aquí, muchas cosas más que hemos hecho atrás, y muchas cosas más que vamos a hacer. Entonces, dándole me gusta, vais a estar informados constantemente de todo lo que estamos haciendo en esta sala. ¿Vale? Nada más. Gracias por venir y que disfruten de la obra.